Galicia sempre foi unha terra solidaria, pero a solidaridade ben exercida necesita unhas condicións para garantir precisamente que se presten condicións, valga a redundancia, aceitadas. Por lo tanto, o que non pode o Goberno central, na miña opinión, é non ter ningunha política ao respecto, ver que efectivamente se está producindo unha avalancha e pensar que a única solución, o único que ten que facer é traspasarlle a cuestión ás comunidades autónomas, dicindo que son as que teñen que acoller a estes menores non acompañados, e así se solucionou o problema, porque máis é que non se vai solucionar, vai ser unha cuestión permanente, todo polas cifras que se nos están adiantando, isto require uns recursos económicos, unhas reglas de actuación, un sistema para previr este tipo de avalanchas no futuro, cando menos regulalas, atender, ao final, que o que se trata a estes menores que veñan as condicións aceitadas. Xa digo, que xa tivemos un precedente anterior, vimos a improvisación do Goberno, é certo que non se trataba de menas, ou polo menos non menas maioritariamente, pero se resolveu dun día para outro, con moi pouca información, deixando casi ao albur das comunidades autónomas un sálvese quen poda.